A medición do Gran Triángulo foi un fito histórico, un éxito da ciencia, unha aventura de case 2 anos na que o matemático Rodríguez xogou un papel fundamental. Para prolongar as medicións do arco do meridiano de París entre Barcelona e as Illas Baleares, a expedición da que formou parte Rodríguez levaba como guía os planos que deseñara Pierre Méchain antes de falecer. Foi neles onde descubriu o Triángulo 15, o que uniría a costa da península co arquipélago, unha medición sen precedentes pola súa dimensión e por ser sobre o mar. Iba a ser o triángulo máis importante que se medira xeodésicamente no mundo. De feito, é un apartado moi curioso, pero Jules Verne, na súa novela Tres rusos e tres ingleses na África Austral, xa cita o Gran Triángulo como un feito científico singular naquel momento, non? Porque realmente era unha aposta moi seria desde o punto de vista xeodésico. A expedición estableceu 2 vértices na costa levantina, un no deserto das Palmas, en Castelló, e outro no macizo do Mongó, en Alacant. Desde eses puntos, conseguíase ver sen obstáculos a illa de Ibiza. Rodríguez foi o elixido para viaxar á illa Pitiusa, onde o punto escollido para o terceiro vértice foi o cume do Campbell, a 400 metros de altitude. Foi ali onde o matemático galego pasou todo un inverno orientando, protexendo e mantendo acendidos os reverberos de luz alimentados con aceite de balea que os científicos precisaban ver desde a costa para facer as medicións durante a noite. Poderíamos decir que era unha especie de operación rutineira, pero esencial. Esencial, e sobre todo de un tesón e de unha capacidade de resistencia moi especial, non? Porque era estar nunha soedade, nun pico do monte que era só cascallos, nada máis, non? Entón, ali, mantendo sempre, todas as noites, e sobre todo, sin saber, que era o que máis lle afectaba anímicamente, sin saber que todo aquilo estaba a ser visto desde o vértice de Las Palmas, non? Desde o deserto de Las Palmas. De feito, foi só 3 meses despois da súa chegada ao Campbell cando Rodríguez recibiu finalmente a nova de que a luz dos seus reverberos fora avistada e que as medicións desde a costa levantina tiñan rematado. Agora había que facer o mesmo desde Ibiza, cara a costa. Pero en que consiste a triangulación xeodésica, a técnica empregada pola expedición para medir o meridiano? O astrónomo José Ángel do Cobo explícanos, coa axuda de un teodolito con máis de 100 anos de historia e escollendo un pararraios ao lonxe, como se pode saber a que distancia está ese punto de nós. Primeiro, é necesario saber a distancia entre os puntos B e C, o lado máis curto do triángulo que se mide sobre o terreo. Despois, mídense os ángulos dos vértices B e C con A, o pararraios, e tamén entre eles. Despexado o ángulo do punto A, do Cobo dispón xa dos datos necesarios para coñecer as distancias co obxecto elixido. Unha vez que xa temos os 3 ángulos coñecidos, recurrimos a unha fórmula sinxela da trigonometría plana que nos di que o teorema do seno, pois que cada lado partido polo seno do ángulo oposto, pois o cociente pois é o mesmo, de acordo? Aquí temos en esta relación o marcado en azul, igual que antes, coñecido, e o que está marcado, en este caso en fucsia, pois é o descoñecido. Por tanto, utilizando esta relación, calculamos B, e utilizando esta outra, calculamos o C. E así, facendo os cálculos, nos sale que B son 133 metros e o C 127. E finalmente o que se fai é unha especie de malla, verdad? Donde todo isto permite calcular distancias e ángulos en toda a zona onde está o meridiano e, por tanto, trasladar digamos, os coñecementos adquiridos a propio meridiano e saber xa a distancia dende ese lugar ata Barcelona. A aventura científica de Rodríguez non rematou coa medición do Gran Triángulo. Grazas á súa pericia, estableceuse un novo vértice en Formentera para mellorar co triángulo número 16 a medición do meridiano en medio grao máis. Foi durante os traballos dun último triángulo, o 17, cun novo vértice en Mallorca, cando a revolta contra os invasores franceses en España puxo fin á expedición. Eu creo que vestiu moi ben o traxe de ser matemático sublime e diu resposta a problemas da contorna e, ademais, o que permite as matemáticas que abstraer e sacar ese problema cando lle cambias as condicións a unha contorna máis global.
Entonces, eu creo que coincide os seus retos e os seus obxectivos con moitos dos que queremos estimular e incentivar nos novos estudantes da facultade. O matemático Rodríguez seguiu o seu camiño por Europa lembrándose sempre da Universidade Galega, a que fixo entrar na ciencia moderna grazas ao material innovador que enviou persoalmente desde Francia. Material que foi empregado máis tarde polo seu discípulo Domingo Fontán, quen realizou con el a primeira carta xeométrica de Galicia.